fala ca miña nai, cos meus irmáns, pero se non lle collo o teléfono seguido, enfádase moito e deixa de falarme para castigarme. O meu mozo leva ao cine, de compras, de viaxe e algunhas veces imos a algunha festa. Pero non lle gusta nada que saia cas miñas amigas. Di que se non está el, que xa non preciso sair. O meu mozo ten moitos amigos e algunhas veces saímos de festa con eles, pero non lle gusta que eu fale con eles. Di que non está ben que fale con outros homes se ele non está diante. O meu mozo gustalle verme ben vestida. Di que son moi guapa e elegante. Pero cando poño roupa sexy, enfádase moito e di que son unha puta. O meu mozo é moi inteligente. Fala estupendamente e calle moi ben a todo o mundo. Pero dime que é mellor que estea calada, que así non meterei a pata falando do que non sei. O meu mozo é moi forte, fai moito deporte e domina as artes marciais. Pero cando se enfada, aperta o brazo moi forte e ás veces deixanme marcas. O meu mozo quéreme moitísimo, non pode vivir sin mí. Unha vez quixen deixalo, pero tive que volver, porque dixo que non podía seguir vivindo sen mí, e ia suicidarse. O meu mozo gaña moitos cartos, ten un traballo moi ben pagado, el vale moito. Por iso, prefire que quede na casa e non traballe para cuidalo como se merece cando volve de traballar, e non fale con xente que non é da familia. O meu mozo é moi gracioso e corrente, conta os chistes boísimos e é o protagonista en todas as festas. Pero, cando eu conto un chiste sobre el, enfádase e mándame calar e insultame diante da xente. O meu mozo é moi detallista, cómprame cousas no día dos namorados, pero cando se enfada, rompe as cousas, as que máis me gustan. Cando estou co meu mozo e todo vai ben, sinto moi a gusto, quero moito. Pero cando se enfada, ás veces, non sei por qué, dá moito medo. A miña churri regaloume un teléfono móvil estupendo, ten de todo, ata GPS. O malo é que sempre me controla as chamadas e as mensaxes que recibo.